O Concello do Carballiño levará a cabo unha reforma integral da Praza de Abastos para modernizar e dinamizar a área comercial, un espazo senlleiro da vila. O proxecto presentado esta mañá no Salón de Plenos está valorado en 1,5 millón de euros. Estamos diante dun proxecto que xa está presentado, pagado con fondos da Xunta de Galicia para a millora das plazas de abastos e que ascende casi a 1,5 millón de euros, que vai ser un cambio total no que na modo do que é a Praza de Abastos. Queremos que sea unha Praza de Abastos viva, ten unha zona abaixo de praceiros, con un montón de postos, arránxase todo o que é a zona de fora da praza, arriba teremos unha zona de hostelería e diferentes actividades que penso que van dinamizar o Concello de Carballiño. En total haberá 20 postos, unha cantidade inferior á actual, pero que responde ás propias demandas dos praceiros, que pedían aumentar o tamaño actual dos locais. En 2024 iniciamos este procedemento para poder acadar o selo de mercado de excelencia para a nosa praza e iniciamos o procedemento dende cero, non había un traballo previo realizado e acollerse a esta orde de axudas pois supoñía seguir unha serie de pasos. Xa o teño explicado en algún momento, pero bueno, en 2024 recordade que fixemos o anteproxecto da praza, fixemos unha diagnose da situación da praza e de futuros usos que se lle debería dar, fixemos tamén un mentoring e formación cos praceiros. O proxecto márcase na orde de axudas da Xunta de Galicia por impulso dunha rede de mercados de excelencia para dinamizar e revitalizar as prazas galegas.